Moi bo día a todos e a todas e moitas gracias por asistir a esta rolda de prensa como as de cada venres nas que pasamos xa a informar dos asuntos máis importantes que abordamos na Xunta de Goberno que vimos de celebrar. En primeiro lugar, en materia de cooperación cos concellos, aprobamos no día de hoxe un importante investimento, estamos falando de máis de 2 millóns de euros, para mellorar vías, dotacións e servizos nos diferentes concellos da nosa provincia. Como sabedes, ser o Concello dos Concellos, que en realidade é o que é a Diputación, é a idea vertebradora de nosa acción de goberno. Demostrámolo cada semana coas decisións que tomamos na Xunta de Goberno cando elaboramos os orzamentos cada ano ou cando aprobamos o Plan de Deputación con criterios de repartos obxectivos igualitarios para todos os concellos desta provincia. E facémolo co convencemento de que cooperar cos concellos é o mellor xeito de ser útiles á veciñanza. De feito, entre as cuestións que hoxe aprobamos, sacamos adiante 3 convenios de colaboración e a licitación dunhas obras nos concellos de Alfoz, Guitiriz e Negueira de Muñiz xunto coa Pontenova, que van a beneficiar en total dunha forma directa a máis de 9.000 veciños e veciñas. E paso a detallarvos cada un deles. No caso do Concello de Alfoz, realizaremos un investimento de 250.000 euros para que o Concello poida acometer un total de 18 actuacións na súa rede viaria. Son obras importantes porque van a mellorar significativamente a mobilidade en 8 das 9 parroquias deste concello. Resumidamente, eses 250.000 euros da Deputación que teñen como destino o Concello de Alfoz van a permitir acometer na parroquia de Carballido unha actuación en torno ao circuito de motocross, outra no acceso ao lugar de Agüeira e outra para mellorar a comunicación coa parroquia de Adelán. Ademais, nesa parroquia de Adelán, melloraremos o camiño das Anduriñas e, entre a parroquia de Mor e Reirado, actuaremos no camiño que vai dende a estrada provincial, dende a LUP 0207 ao Liñar, e tamén melloraremos un camiño no Penido. Na parroquia de Bacoi, melloraremos un camiño no Gorbidal, e na da Lagoa, un en Labanco e outro en Lameiro. Na parroquia das Oiras acondicionaremos un camiño en Insua Nova e outro na Trabada. E xa, finalmente, na parroquia do Pereiro levaremos a cabo 6 actuacións para acondicionar un camiño no Rubeiro, outro na Pesquita, os que van dende a LUP 6306, dende a carretera da Deputación a Faián e a Ferradás, e outro no Celeirote e o último en Celeiro Vello. A maquinaria agrícola, as condicións climáticas e o paso do tempo desgasta as vías no rural da provincia e moitas veces os concellos, a realidade é esta, non contan con orzamento suficiente para poder acometer estas actuacións. En total, estamos falando de 11,2 quilómetros de estradas municipais, titularidade do Concello de Alfoz, que van a poder mellorar con cargo a estes fondos, o que vai a ter, sen dúbida, un impacto moi importante para todos os veciños e veciñas deste Concello da Mariña Lucense. Cambiamos de Concello, pero seguimos coa mesmo tipo de compromisos, e no Concello de Guitiriz achegaremos algo máis de 50.000 euros para axudar no financiamento dos gastos derivados da execución de diferentes obras encamiñadas á mellora do polígono industrial e á rede de saneamento deste concello. No que ten que ver co polígono, a Deputación vai a colaborar na mellora de repavimentación do firme e tamén na instalación de contenedores. E no que ten que ver co saneamento, colaboraremos para financiar a reparación de pozos nas rúas Vista Alegre, Perexil e Portopulgo. Ademais, na EDAR, os fondos provinciais van a servir para colaborar na implantación da xestión digital, o que permitirá controlar o cadro de bombas e o caudalímetro da entrada, e tamén se vai a sustituir a sonda de oxíxeno. Neste caso, a achega da Deputación súmase a máis de 150.000 euros de fondos europeos para que Guitiriz poida acometer estas melloras na súa depuración de augas. E, finalmente,
e cambiando de concello, no apartado dos convenios aprobamos colaborar tamén co Concello de Negueira de Muñiz con preto de 150.000 euros, adquirindo unha autoformigoneira autocargable. É un vehículo totalmente versátil e de moita utilidade nun municipio como este, que é rural, que ten unha extensa rede de infraestructuras que manter e dificultades nas comunicacións por atoparse ubicado na montaña, porque permite fabricar este equipo formigón con medios propios para facer obras de mantemento en vías municipais, para realizar pequenas actuacións hidráulicas ou cimentación para equipamentos. Deste xeito, Negueira de Muñiz poderá aforrar custes e vai a gañar en eficiencia nas pequenas obras de mantemento que facilitan a calidade de vida da veciñanza neste municipio da montaña. E xa, falando tamén de cooperación cos concellos e no que ten que ver coas obras, dicirvos que licitamos na Ponte Nova por preto de 140.000 euros a contratación da mellore da rede viaria na parroquia de Conforto. Este é un proxecto financiado pola institución provincial, pola Deputación de Lugo, para rehabilitar unha vía de titularidade do Concello, de titularidade municipal da Ponte Nova, que parte da estrada provincial da LUP 4809 á altura do río Turia, cara a Ermida de San Antonio, dando servizo así a un establecemento hosteleiro e a varias vivendas. Esta parroquia ten na mobilidade precisamente dos seus veciños un dos principais desafíos e así poderá acometer con cargo a este orzamento a mellora de algo máis de 1 quilómetro de vía que vai a permitir mellorar esa mobilidade tan dificultosa que teñen. Neste caso, os traballos van a consistir na reapertura das cunetas, na pavimentación e no pintado da vía mediante marcas reflexivas blancas. E tamén, en materia de cooperación cos concellos e coa mobilidade, nesta Xunta de Goberno sacamos adiante a licitación do contrato de suministración de emulsión asfáltica para o parque móvil da Deputación por un total de 1,5 millón de euros, un contrato de duración de 1 ano que vai a servir para que o parque móvil da institución, da Deputación, poida acometer esas obras de mellora en estradas municipais e pistas rurais ao longo e ancho de toda a provincia. Un servizo cun impacto directo, inmediato e moi importante para os concellos, porque o parque móvil permite que este tipo de actuacións se fagan con máis axilidade, con máis eficiencia e aforrando custes sempre para as arcas municipais. E agora sí que cambiamos de tercio completamente, deixamos a un lado a mobilidade e tamén a cooperación cos concellos e pasamos a falar de medio ambiente, aínda que en colaboración tamén aquí no Concello de Lugo, co que ten que ver cos hortos urbanos. Hoxe a Deputación tenos no rato e aprobamos a apertura do prazo de presentación de solicitudes para optar a algunha das 10 parcelas que neste momento hai dispoñibles. Dos 150 hortos que ten a Diputación de Lugo neste espazo, 10 quedaron libres agora porque pasou o período de 4 anos polos que están axudicados, polo que teñen a concesión deses espazos. As bases, polo tanto, póñense en marcha novamente para axudicarllos a novos usuarios. Que nos din as bases? Pois que para axudicar estes terreos terán que ser maiores de idade, as persoas candidatas, deberán estar empadroadas no Concello de Lugo ou lindeiros, como poden ser Castro de Rei, Castro Verde, O Corgo, Friol, Outeiro de Rei ou Guntín. Teñen tamén que estar exentas esas persoas das obrigas coas administracións públicas, é dicir, non ter débedas coas administracións públicas, non posuir terreos cultivables no Concello de Lugo e non convivir cunha persoa que xa teña un horto autorizado. Como sempre, tamén para axudicar, van a primar, neste caso, os criterios sociais, como poden ser estar en situación de desemprego, ser representante dun centro educativo ou traballar nun colectivo social. Está previsto que os interesados poidan presentar as súas solicitudes entre o día 15 e o 28 deste mes de outubro, ambas fechas incluídas, unha vez que xa saia publicado no Boletín Oficial da Provincia o acordo da Xunta de Goberno de hoxe. E como ben sabedes, nos hortos urbanos o que facemos é poñer a disposición da veciñanza uns espazos que fomentan a agricultura ecolóxica, pero tamén esa conciencia ambiental a vez que se traballa o lecer dun xeito saudable. Tamén na reunión da Xunta de Goberno de hoxe
Licitamos a contratación da iluminación de Nadal da fachada do Pazo de San Marcos, aquí na praza de San Marcos. Neste caso, é un contrato que conta cun orzamento de algo máis de 15.000 euros, é un ano de duración e inclúe neste caso a suministración, a instalación, a conexión, o matemento, a desmontaxe e o almacenamento mediante arrendamento dos elementos que van a decorar e iluminar a fachada da sede provincial da Praza de San Marcos durante as datas de Nadal. A idea que perseguimos é dar continuidade ao que se veu facendo nos últimos anos, contribuindo á decoración dunha das prazas máis emblemáticas e polas que máis persoas pasan na cidade de Lugo, no seu centro, no centro da cidade, sabendo que a iluminación e os adornos, a decoración de Nadal dinamiza a economía porque animan a compra, animan a permanencia na rúa, a pasear e a que haxa máis persoas disfrutando dos espazos ao aire libre nos meses de frío. E remato xa tamén con algo ligado á dinamización económica desta provincia e é que hoxe sacamos adiante o allamento de 2 parcelas da Deputación no polígono industrial do Concello de Castroverde. Concretamente, aprobouse a venda das parcelas 31 e 40 deste parque empresarial a Frutas López Castroverde SL e a Metal Norte 2024 SLU, respectivamente, e cada unha por un prezo de algo máis de 35.500 euros. Neste polígono, que está formado por un total de 51 parcelas, temos vendidas 14 e aínda quedan outras 37 dispoñibles. No conxunto dos 8 polígonos industriais da provincia, que eran titularidade da extinguida Suplusa, que son os de Baleira, Castroverde, Chantada, Cospeito, Friol, Ourol, Paradela e Begonte, xa se vendeu preto do 54% dos terreos, polo tanto xa se superou a barreira do 50% e quedan dispoñibles un total de 112 parcelas. E pola miña parte, pois nada máis, quedo a vosa disposición. Penso que non hai preguntas. Bueno, pois que disfrutemos dun bo inicio das festas de San Froilán e que nos acompañe o tempo. Moitas gracias.